queremos recomendar Nubes de Evolución, unha novela escrita por Andrea Maceiras. A historia desenvólvese nunha estación de autobuses, un lugar bastante frío, onde se xuntan a vida de tres mozos. En primeiro lugar, Amanda, unha moza de 19 anos que, debido a un embarazo non desexado, non puido estudiar na universidade e o seu traballo quedou relegada a traballar en dita estación, ademais de ser nai solteira. Por outra parte, temos a Uxío, un mozo que tenta superar unha perda amorosa e que ten dificultades académicas. E, finalmente, atopamos a Luís, un profesor de lingua galega que ten problemas cos seus alumnos e que vive afundido na soidade debido á recente morte da súa muller. Ao principio, Amanda, o encontro con Amanda é bastante desagradable, pero ao paso do tempo van a estreixar un vínculo ata convertirse amigos e cos seus problemas se solucionen. Comeza todo cando o garda de seguridade lle pide a Amanda que limpe unha pintada fora da estación. Ali encóntrase cos dous personaxes e estes lle din que non limpen a pintada. E ela accede. E aí comeza pois a súa gran amizade. Vale, ahora vou explicar unha razón de por que eleximos este libro. Nós queríamos elexir este libro porque creemos que é moi fiel ao que pasa en realidade, que todos temos unhas pequenas nubes de evolución na nosa cabeza que duran un corto período de tempo que marcan como evolucionamos mediante esas situacións. Isto demostra perfectamente a realidade porque, se te fixas, ao principio son tres persoas que se levan, que podemos decir mal, e despois, co paso do tempo, van evolucionando cada unha de diferentes formas e acabanse facendo moi amigos, como acaba de relatar o meu compañeiro. Isto é moi fiel e moi real ao que pasa na vida real. Porque ti, por exemplo, como nun instituto, podes ter unha persona que o primeiro día de clases acabaste levando mal e despois, o último día, podedes ser uns grandes amigos. Concluímos esta recomendación sobre o libro e pedímosvos que o leades porque, de verdad, é un libro incrible, escrito en lingua galega e que é moi importante apoiar este tipo de literatura xa que non está moi ben vista. Moitas grazas e feliz día do libro.